Benvidas, benvidos a outro directo máis de Orgullo Galego. Xa levamos máis de 110 conversas nesta canle de Twitch e hoxe temos unha máis das varias que vamos ter este longo mes de maio, non? Como sempre, xa antes de entrar na conversa, dicir que tedes todas subidas na nosa canle de YouTube, tamén en iVoox e en Spotify. En iVoox faltanos unhas pouquiñas por subir, pero a gran maioría están, e ademais agora fixemos unhas actualizacións no Spotify e xa incluímos todas, polo que tedes aí outra opción máis para poder escoitalos en formato podcast, non? Recentemente tivéramos unha conversa sobre os reis e raíñas do Reino de Galicia, unha conversa moi interesante que está a funcionar moi ben. Faláramos tamén aí sobre tradicións e outras cuestións. Agora no mes de xuño vai vir todo o que son as tradicións de San Xoán, na que tamén temos varias conversas subidas co antropólogo Rafa Quintía e tamén sobre as ervas de San Xoán e que, como digo, podedes ver todo nas nosas plataformas. Como digo sempre tamén, se non atopades, faládenos por privado, non? Tamén na nosa página web orgullogalego.gal tedes aí novos artigos. Recentemente hai un novo sobre a tradición dos maios e nada, animarvos pois a seguirnos por aquí, a seguirnos polas redes e tamén pois a poder botar unha ollada nesas conversas que eu creo que son moi diversas, moi enriquecedoras todas, en a que cada persoa no seu campo, non? Pois aporta información que eu creo que moi valiosísima, non? Nada máis, dicir tamén iso, que hoxe temos unha nova conversa que mañá está subida nas nosas redes, principalmente non xa para toda a xente que non pode estar hoxe en directo por diversos motivos. E hoxe, como digo, temos connosco a Paula Domínguez Encinas de Redondela, futbolista galega, descoñecida como Pauleta, que xoga no equipo portugués do Benfica, e con ela vamos falar hoxe un pouco pois sobre a súa trayectoria futbolística e tamén un pouquinho pois sobre o Benfica e a situación tamén do fútbol feminino, non?
voulle dar paso e vamos comezar a conversa. Dicir tamén que, bueno, se tedes algunha pregunta, podes deixala polo chat ou ben que non teña, que non estea registrado no Twitch, pois pode deixalo por privado no Instagram. Vamos alá. Moi boas. Boas. Benvida a estas conversas sobre Orgullo Galego e bueno, preguntarche aí xa de primeiro se é a primeira vez que estás no Twitch. Sí, é a primeira vez, son completamente nova neste mundo, así que, bueno, é a miña primeira andanza nestas experiencias. Bueno, antes de nada, darche tamén as grazas por poder estar aquí a conversa. Levábamos tempo, non? Xa de que comentaran a posibilidade de facela, pois ver como poder planificala e eso, darche as grazas porque, bueno, sei que ao final tedes moito traballo no día a día e é complexo sacar tempo para estas cousas. Sí, bueno, o noso horario sí que é estrito, é un pouco diferente do que a xente normal, pero, bueno, sempre se saca tempiño e máis para temas relacionados coa miña terra e demais, é sempre un orgullo galego, por así dicilo. Porque aí, ao ser fútbol profesional, supoño que, claro, tes no día a día, non? No teu traballo tes como moi estipulado, non? Todo o que son os horarios de traballo, descanso, entrevistas, etcétera, non? Sí, nós temos todo planificado, eu sempre, bueno, fago algunha broma e digo que eu non decido casi nada na miña vida, está casi todo decidido. Nos recibimos o planeamento semanal e nada, ali xa pon, bueno, normalmente nos entrenamos pola mañán, despois xa facemos ali o ximnasio e comemos todas xuntas ali, e normalmente quedamos libres pois despois de comer, pero claro, eles despois xa nese planeamento semanal pois xa che pon Claro. si á tarde tes algunha acción con algún patrocinador do club, si tes algunha entrevista, si tes algo, bueno, algo que o club decide que tes que ter. Entonces, por eso, bueno, o noso horario é un pouco máis restringido e máis difícil aí de encaixar as nosas cousas. Claro. Bueno, falaremos tamén aí na parte final, que non o comentaba antes, pouquiño sobre a túa adaptación en Portugal tamén, porque vin que estes días xerou, especialmente tamén do Twitter, interesa, non? Porque temos moitísimos seguidores en Portugal e Brasil, pero especialmente en Portugal temos máis de 10.000 e vin que había moita xente de Portugal que dicía pois un pouco así con sorna, non sei, bueno, gustaríalle moito adaptarse a Portugal, como se isto non, como que ao final son culturas, países moi semellantes, non? E que Sí. Sí, son culturas similares. Eu, bueno, eu fume de Redondela para Braga con 18 anos, casi cumprindo sí, 19. Entonces, pois, aínda costoume tamén porque eu era moi xoven, estaba aínda claro. entendendo moi ben, estaba eu propia crecendo, entonces sí que me costou un pouco por eso, pero sí, é unha cultura moi parecida e, bueno, a nosa lingua tamén nos axuda a adaptarnos un pouco máis Sí. E tamén creo que Portugal está moito máis aberto a xente galega que a xente do resto de España. E iso tamén nos axuda, non? Creo que da mesma forma que, bueno, eu, sendo galega, me vexo diferente que o resto de España, os portugueses tamén nos ven a nós galegos un pouco diferentes e creo que se abren un pouco máis para, bueno, para acollernos e todo demais. Eu niso sí que non teño ningunha queixa do país porque me acolleu cos brazos abertos, nunca sentín nada malo por parte de alguén de aquí, por eu ser galega, española ou demais. Entonces, eu neso estou completamente agradecida ao país, á sociedade portuguesa, porque, sinceramente, a min deronme unha lección de como se acolle a xente de fora no país. Deso vamos a falar tamén. Eu que sí que quería comezar un pouco, que ti, bueno, naciches en Redondela, non? Se non me equivoco. Quería preguntarche un pouco eso, como xordeu o teu interese, pois, polo fútbol, non? E como foron, digamos, eses primeiros pasos? Bueno, eu nacín en Redondela, despois sí que vivín hasta os 8 anos máis ou menos en Zamora, e foi ali que empezou todo. Eu con 5 anos, bueno, teño un irmán un ano e pouco maior que a min, foi el que empezou a xogar ao fútbol sala nunha escuela que había ali de fútbol sala, e eu iba a velo, iba a verlle os entrenamientos e un día dixen, bueno, pois a min eso gústame, quero probar tamén. Os meus pais puxeron a min tamén e despois, bueno, deuse a casualidade de que o meu irmán
un ano despois deixouno porque non lle gustaba, e eu seguín, e aí xa foi, bueno, fixo o meu clic e eu empecé a ser, bueno, adicta ao fútbol, por así dicir. Eu acórdome de con 7, 8 anos xa querer ver fútbol, xa estar, bueno, moi interesada polo fútbol, e a partir de aí, pois, foi xa a miña vida relacionada sempre con este deporte. Onde empezaches así os primeiros pasos no fútbol? Onde comezaches? Pois en Zamora foi era unha escola de fútbol Sí. sala que, bueno, ao principio incluso nin había partidos, non se competía, era só entrenamento, e despois empecéi xa nun equipo feminino que había ali en Zamora que se chamaba Amigos del Duero, que aínda existe a día de hoxe. O problema é que non había moitas rapaces da miña idade, entonces, bueno, íbannos sempre mezclando, e eu despois tamén xogaba fútbol sala no equipo do colexio, foi sempre un pouco mezclado. E despois, cando fun para Galicia, xa empecé no Casa Paco, que é un equipo emblemático de Redondela, e despois xa no Choco e na Escuela de Fútbol Base Redondela, que se chamaba. Eso foi, bueno, a miña carreira, entre comillas, na formación foi un pouco por aí, pero sobre todo o Casa Paco sí que foi un dos que me marcou porque foi o primeiro e o que me acolleu cando eu e a miña familia, bueno, nos mudamos para Galiza e despois, claro, o Choco, que aínda de hoxe pois tamén Sí. é emblemático en Redondela e eu penso que todo o mundo do fútbol galego conoce o Choco porque é un club eso emblemático. Sí, moi coñecido. E se non me equivoco, estiveches tamén no Libo, pode ser? Sí, sí, eu despois, bueno, eu xoguei con chicos, eso, no Choco e na Sí. Escola de Fútbol Base Redondela ata os 15, 14, 15, e despois xa puden empezar co Olivo, porque, bueno, era un equipo sénior, entonces eu tiña que ter como mínimo 15 anos, non podes xogar nun equipo sénior con menos desa idade, entonces eu esperei ata ter esa idade, e cando cumplín, pois xa fun para ali, estuve en 4 anos no Olivo, xogando co equipo sénior, xogamos os 4 anos na segunda división española, xogamos 4 fases de ascenso e as 4 as perdemos, pero bueno, foron anos bons tamén. E logo xa, digamos que o teu primeiro salto cara a Portugal foi porque eu tiña en mente que fora o Benfica, pero non, estiveches en Braga primeiro, non? Sí, sí, xoguei 2 anos en Braga, pasei do Olivo, bueno, estuve en eso, no Olivo eses 2 anos e pasei para o Braga, xoguei no Braga 2 anos, foi o meu primeiro contacto con Portugal e tamén co fútbol profesional, porque, bueno, o Olivo non era un Claro. contexto profesional e no Braga sí que xa era. Xoguei 2 anos no Braga e despois chegou a opción de vir para Lisboa, para o Benfica e xa me vin para aquí e ata agora. E o do Braga un pouco como foi, claro, ti estabas aquí no Olivo, entón, como foi quero dicir, contactaron contigo para ir para alá? Sí, bueno, no fútbol sempre pasan estas cousas, non? Ao final, alguén que conoce a alguén pregúntalle por algo e o entrenador que iba ese ano para o Braga coñecía a un entrenador galego de fútbol praia e ese entrenador galego lle dixo: "Bueno, o mellor equipo que hai por aquí, por esa zona é o Olivo, entonces eu penso que o mellor é que vaias a ver ao Olivo e bueno, se che convence a alguén, pois xa falas con ela. El veu a ver un partido do Olivo e bueno, xa despois dese partido xa intentou entrar en contacto comigo e despois continuou vendo partidos do Olivo e ao final fomos 5 xogadoras do Olivo para o Braga nese verán, fichounos ás 5, estuvemos as 5 xuntas ese primeiro ano en Braga e bueno, despois por situacións de fútbol e demais as outras 4 acabaron por irse e eu quedeime ese ano máis no Braga o ano seguinte. E como foron ese período no Braga? Entendo que, claro, que xa te mudaches a vivir para alá, non? Era, como comentabas antes, eras moi nova un pouco, como foi? Supoño que foi todo moi, claro, un cambio moi drástico, non? Sí, Digo, porque Braga está aí ao lado, pero, quero dicir, pero é un cambio moi drástico. Sí, foi un cambio grande para min, a pesar de que, bueno, Braga eso está ao lado, está moi cerca, bueno, en coche son máis ou menos 50 minutos de Claro. Vigo a Braga. Pero para min sí foi un cambio enorme, porque ao final, bueno, eu nunca vivira fora de casa, lonxe da familia, era irme de casa para un país diferente, aínda que fora Portugal, pois era un país Sí. diferente,
para un mundo novo, que era o do fútbol profesional, que eu non coñecía, non sabía como funcionaba, bueno, despois eu tamén estaba na universidade estudando, claro, eu íbame para Braga e tiña que tamén buscar se podía transferir a matrícula, se podía seguir estudando, entonces era como un pouco, sí, cambia todo, cambia a túa vida persoal, porque sales de casa da túa familia, de estar, bueno, longe tamén dos teus amigos, do teu núcleo, basicamente, cambia o teu mundo académico, porque non sabes o que vai pasar, e cambia o teu mundo que era o teu hobby, que pasa a ser pois un pouco o teu traballo. Entonces, eu vivir todo eso con 18 anos foi un cambio enorme. A verdade é que, bueno, fomos ás 5, eso tamén axudou un pouco. Eu era a máis nova das 5, pero, bueno, conocíamonos, xogáramos xuntas algúns anos, entonces axudou un pouco irmos todas xuntas, porque ao final estábamos todas máis ou menos vivindo a mesma situación, entonces conseguimos axudar un pouco unhas ás outras, pero sí que foi un cambio bastante grande, pero bueno, foi bonito tamén, fíxome crecer ao final. E logo xa posteriormente chegou esa oferta, non, para ir ao Benfica, o que é o teu clube hoxe. Un pouco eso tamén, como foi ese proceso, non, para logo acabar ali, claro, é que supuxo para ti chegar a un clube, bueno, que realmente un clube dos máis importantes que hai xa non só no fútbol portugués, non, senón a nivel europeo. Sí, sí, bueno, si falábamos de clubes emblemáticos de Galiza, sobre o Choco así, o Benfica é un clube emblemático de Portugal e non só, tamén de Europa. Bueno, para min, eu estaba no Braga, estaba ben, estaba xogando, sentíame ben, pero bueno, cando chegou a proposta do Benfica, eu a verdade que casi nin o dudei, porque ao final sabía que era moverme para un clube grande, para un clube que tiña unha estrutura ao redor de clube grande, e ao final ti sabes que nese tipo de clubes van a dar moi boas condicións á xogadora. Xa non falo bueno, de cartos nin nada, sino condicións de entrenamiento, de condicións médicas, de todo o que hai ao rededor dunha xogadora nun clube como Benfica, sabes que vai a ser grande e que vai a ser bo. Entonces eu non o duvidei, bueno, Benfica ao final a historia é un pouco característica porque o Benfica empezaba o seu proxecto de fútbol femenino entonces empezaban na segunda división. Eu xogaba na primeira división e claro, o Benfica chámame, bueno, empezan os contactos e claro, eles ofrecen un proxecto para ir a xogar á segunda división. Solo que, bueno, a forma como eles, non me gusta dicilo, pero como eles o vendían, víase que era un proxecto que quería entrar forte, que quería subir xa a primeira, ganar a Taça de Portugal, porque, bueno, os equipos da segunda división tamén a disputaban, en poucos anos asentarse en Europa. E a min chamoume a atención a ambición que eles tiñan e eso, a ambición de en poucos anos chegar ao top bueno, ao final, a día de hoxe podemos dicir que o que vendían é real, non? E ao final, pois, eu entre comillas, din un paso atrás por ir para a segunda división para dar bastantes máis hacia diante e para min foi unha decisión acertada con moito cariño que lle teño a Braga e bueno, foron 2 anos increíbles e non teño nada que reprocharlle ao clube, pero bueno, foi un paso adiante que din para vir ao Benfica. Comentabas aí que aspiraban a todo iso, viñame a mente aquí, como se di por aquí a frase esta de entrar como un foguete disparado, non digo porque é unha barbaridade o que se conseguiu estes anos, quero decir, aínda que, digamos, ibas para a segunda división, claro, ti a día de hoxe es a capitana, non, do que posiblemente sexa o equipo de fútbol femenino máis forte de Portugal, non? Non sexa case nada. Sí, bueno, o que estamos conseguindo é histórico, eu penso, porque, bueno, ao final nos acabamos por tamén falar con xente de outros clubs de Europa, con xente cos clubs contra os que competimos en Europa e eses clubs explícanos. Non, é que nunca vimos un equipo que en 5 anos, como Benfica, se plante nos cuartos de final, o ano pasado na fase de grupos, facendo a fase de grupos que fixemos, quero dicir, o proxecto que o Benfica está creando e todo o que a dirección está asentando
por debaixo do equipo é algo que é difícil de facer, porque é moi difícil crear un equipo que chegue tan rápido á élite e que se consiga sentar, e que xa non falo de Europa, que se consiga sentar, nos levamos 3 ligas seguidas e se ganamos o próximo sábado é a cuarta. É moi complicado, é difícil, porque ao final normalmente os proxectos non van do 0 ao 100 rápido, porque ao final ese tipo de proxectos acaba por cair ao final. E o Benfica, aquí en Portugal fálase moito e dice moito esta frase de nunca deu un paso maior do que a perna. É verdade, supo exactamente que facer en cada momento e que darlle ao equipo e á xogadora en cada momento para crecer o que facía falta nese ano. É un proxecto moi inteligente e, eu vexo de fora e de dentro ao mesmo tempo, porque vexo o traballo que a dirección fai, para min é dun criterio, dun rigor admirables, porque ao final é eso, están facendo o que fai falta en cada ano para que o equipo teña éxito e fagamos o que conseguimos facer. Todo ese gran proxecto, claro, ti esa capitá, non sei se, claro, soñabas con isto algunha vez, ser esa capitá dun equipo tan laureado e, ademais, quero dicir, vivindo do teu traballo, non, a nivel profesional. Sí, a verdade é que, eu sempre digo o mesmo, é que eu quería moito ser xogadora profesional, pero, ao final era un soño que eu tiña. Polas condicións nas que estaba o fútbol feminino cando eu crecín e cando eu tiña 13, 14 anos, non era un obxectivo, porque eu sabía que non era moi común que unha xogadora vivise do fútbol. Entonces era un soño que eu tiña. Con algo de sorte e moito traballo, pois podo dicir a día de hoxe que o meu traballo é que sí, que son capitá dun dos mellores equipos de Europa e o mellor de Portugal, na miña opinión, e creo que é un pouco esa diferencia de cando eu crecín nós podíamos ter un soño e si dicir, eu quero ser, pero non podía ser un obxectivo que dixeras, vou a traballar porque sei que se traballo e, teño a competencia que fai falta, vou a chegar. As rapazas agora, a día de hoxe, con 12, 13, 14 anos, saben que hai unha posibilidade, que poden chegar a eso. Non é unha utopía e non é unha cousa que pase moi de vez en cando, non. Hai esa posibilidade de ser profesional, de vivir do fútbol. Para min esa é a reflexión que é bonita de se facer agora, é que agora é real, xa non é un soño, é eso, é un obxectivo. Eu, sinceramente, nunca me imaginei que sería capitana dun equipo como este, si que, obviamente, imagineime 1000 veces xogar en un equipo grande que fixera cousas bonitas, pero nunca nun contexto así, nun clube como Benfica, con todo o que ten ao rededor tamén con todos os aficionados, todo o que o clube representa en Portugal é moi forte e, para min é un orgullo, sin duda. E ademais, ti agora, eso, ves, de renovar, digamos, ata o 2027, non? Pois ese, digamos, algún xeito é unha confianza mutua, non? Quer dicir, que ti tes no Benfica, o Benfica que ten en ti, esa confianza, non? Entón, un pouco, pois eso, que supón, onde que xa vas comentando, non? Eso que supón para ti o Benfica, que entendo que é o que resume porque dices ese paso de renovar, non? Sí, eu desde que cheguei sentíme sempre moi identificada cos valores do club, sobre todo, xa esa primeira mostra que me deron cando me explicaron que querían entrar co proxecto, pero que querían entrar na segunda división, o Benfica perfectamente podería haber comprado unha plaza dun equipo da primeira e dicir, veña, entro xa directamente na primeira. E para min, por exemplo, que estuve en 4 anos co Livo intentando un ascenso, chamoume moita atención, porque, ao final estar na primeira división é un traballo que todos os equipos que están ali tuveron, e que chegue un clube grande con cartos e diga, pois compro xa plaza, pois é un pouco ese fútbol, ao mellor, digamos, moderno ou máis, non sei, capitalista, por así dicilo, que a min non me gusta. Aí, desde ese primeiro momento, eu xa me sentí moi identificada cos valores do clube, e despois, ao longo dos primeiros anos, eu xa vin que me sentía ben aquí, que esta era a miña casa, que o clube confiaba tamén en min, que me daba o que necesitaba para seguir crecendo. Eu sempre digo o mesmo, que mentras o clube teña esta ambición por crecer, por seguir facendo as cousas ben, por seguir
eso, crecendo e facendo un camiño bonito en Portugal e en Europa, eu non teño por que irme, porque eu estou feliz aquí, me sinto en casa, realmente estou a 6 Claro, horas de casa, case claro. ou 5, pero síntome en casa, e ao final o clube ten a ambición que eu teño. Compartimos a mesma ambición, compartimos esas ganas de facer as cousas ben, de seguir crecendo e non de xogar por xogar. Bueno, hai esa ambición, entonces Claro. eu non teño por que irme. Bueno, moitas veces se di que un xogador nunca pode dicir eso, pero eu a verdade é que me sinto ben aquí, síntome querida, bueno, sinto que tamén teño un peso dentro do equipo e dentro do proxecto bueno, iso a mí tamén me gusta, obviamente, mentres haxe esta ambición de seguir crecendo, non quero outra cosa. E logo tamén, bueno, ia preguntarche por esa lesión que tiveras o ano pasado, un pouco como viviches e tal, pois foi unha lesión, bueno, importante, non? Pero, se non me equivoco, e se non lin mal, tiveches unha pequena lesión recentemente, non? Sí, Outra sí. vez. Bueno, tiven o 15 de marzo do ano pasado fixen unha rotura total do ligamento cruzado anterior, bueno, claro, tuven que ser operada, e os prazos que se baraxan agora máis ou menos son de 9 a 12 meses de recuperación despois desa operación. Eu fun operada o 10 de abril do ano pasado e en febreiro deste ano volvín a xogar. Bueno, a rodilla, a verdade é que sempre me sentín moi ben, ca rodilla, bueno, ca forza, cos niveis de forza que son moi importantes neste tipo de lesións, sentíme ben, en febreiro empecé a xogar, bueno, gradualmente, obviamente, 10 minutos, 15, Claro. despois media hora, despois 45, 60, bueno, porque a vida é caprichosa, basicamente, fai unha semana e pouco, nun partido contra o Vilaverdense en casa, fixen unha luxación da última falange do dedo gordo do pé. Esta última peciña do Sí, dedo foise do sitio, deronme unha patada e xusto, pois, foise do sitio e nada, o doutor puxo no sitio, basicamente, e agora, pois, bueno, o dedo púxose hinchadísimo, a articulación con agua e demais, bueno, o típico que pasa cando hai unha luxación, pero bueno, conseguimos baixar a inflamación do dedo, en principio, bueno, aínda non está certo, pero bueno, podo entrar nas contas para o partido do sábado, voume sentindo sí, ben, estou empezando xa a entrenar con máis intensidade, co grupo e demais, entonces foi un pequeno percance, o dedo quixo salirse do sitio sí. e agora xa está no sitio, bueno, a ver si quedan unos 2 partidos e a ver si podo estar disponible para eses 2 partidos. Pero o bo é que non ten nada que ver ca Non foi rodilla. nada grave, claro. Exacto, exacto. Claro. O sea, realmente esa lesión da rodilla saíches, quero dicir, a recuperación foi total, realmente. Sí, sí, a verdad, bueno, o noso obxectivo este ano non era para nada volver a empezar xa a xogar 90 minutos e xa ter un rendimiento increíble, non, era volver ben, que a rodilla se sentise ben, que non houbera eso, algún problema relacionado pois coa estructura e demais, porque, bueno, son lesións difíciles e non toda a xente volve ca rodilla perfecta, eu pois tuve algunha sorte e tamén traballei bastante durante a recuperación para que non pasara. E, bueno, sei que esta temporada é para manterme así, sentíndome ben, collendo boas sensacións para a próxima temporada xa facer ben a pretemporada e volver a entrar nas dinámicas normais dunha xogadora saludable, por así dicilo. Porque, claro, esa lesión do ano pasado, eu ainda comentaba hai pouco aquí na casa, non? Que digo, claro, bueno, moita xente, non? Que, bueno, si ten que coller unha baixa no traballo, claro, a priori está encantada, pero claro, na cuestión dos deportistas é radicalmente contrario, non? Eu que, por exemplo, fixen casi 13 anos balonmán, e claro, era amateur, é terrible, non? E supoño que no teu caso tamén, quero dicir, a nivel psicolóxico afecta de algún xeito, non? Todo o que non sexa non estar no campo Sí, é complicado. bueno, sí, e ademais eu que sempre estuven habituada a xogar moito, xogar case sempre, bueno, non estuven, por sorte, habituada a estar lonxe do campo, por así dicilo, para min, bueno, costoume entendelo, costoume tamén entender que, bueno, pasa porque pasa, estás dentro do campo e en calquer momento te pode pasar, bueno, é difícil, hai que facer tamén moito traballo mental, non solo traballo físico, e ao final é eso, nós vivimos
do fútbol. E nós o que queremos é xogar, xogar, xogar. E parece que é todo moi rápido e vai todo eso, a moita velocidade, e nós queremos estar dentro, Non, bueno, eu levaba 8 anos casi sendo profesional en Portugal, eso, habituada a partido, 90 minutos, ahora tasa, ahora Liga, ahora tal, ahora Champions, de repente parouse todo, e dixeronme, non, vas a estar un mes ata que che operen, cando che operen vas a estar, ao mellor, pois, estuve máis ou menos 2 meses e medio casi sendo dependente, sin casi poder moverme, muletas, sin poder casi doblar a rodilla. Bueno, entonces a túa vida cambia radicalmente. Pasas de eso, de estar a un ritmo elevado a estar sempre tamén con esa presión dos partidos, con ese teño que rendir, a todo se para, a túa vida casi se ven abaixo, é completamente diferente, e casi, bueno, é a realidade. Ti pensas, quen son eu? Porque bueno, a min fíxome crecer moito, é gracioso como o vexo agora, pero no momento eu víame a min mesma e eu dicía, eu son Pauleta a que está no campo xogando. Se non estou no campo xogando, non son Pauleta. Entonces é un dilema que hai e que eu comento, hai moita xente do meu equipo que tamén tuvo esa lesión en outros anos e bueno, é unha visión que nós temos é que eu a conseguín cambiar un pouco para o bo, para entender que bueno, que sí, que somos futbolistas, somos atletas, temos que rendir, pero bueno, somos personas bueno, hai algo máis alá do que ti fas no campo. Bueno, eu creo que eu agora con este pensamento tamén quero axudar a xente que ao mellor non tuvo a lesión a entendelo, porque é un pouco triste que teñas que ter un proceso destes para entender eso, e ao final, pois a mí me fixo crecer, foron momentos difíciles, sin duda, pero bueno, o bo é que crecín mentalmente e axudoume tamén a entender moito do que hai á volta dun xogador e dun atleta profesional. E agora xa nesta final de temporada que tedes, se non me equivoco, agora xa é a final da Taza de Portugal, non? No, ao revés. Fomos 2 partidos co mismo equipo, o sábado é o último partido de Liga, que se ganamos, e o próximo domingo é a final da Taça de Portugal, sí. O sea, tedes aí, toda a temporada en 2 días. Exacto, en 2 finais, por así dicilo, pois decídese todo. Nos este ano ganamos a Supertaza e a Taza da Liga, que chaman, e claro, queremos ganar os 4 de 4, non? Entonces, nestes 2 partidos hai que ganar para ganar eses 2 títulos. 2 partidos de decisións, basicamente. Sí, é un pouco eso que agardades destes partidos, estades, firmes, non? En que vades a gañar e... Sí, bueno, o fútbol é fútbol, e bueno, ao final... Este partido de Liga, ao final, bueno, non é unha final, por exemplo, o equipo contra o que vamos a xogar quedou terceiro, xa ten o posto, por así dicilo, asegurado. Entonces, pois, bueno, non se ve como unha final tan intensa como poderá ser a final da Taça. Nos, para este partido, vamos sabendo que temos que gañar sí ou sí, pero, bueno, non ten todo ese envolvimento, por así dicilo, dunha final da Taça. A final da Taça aquí, o día 19 de maio, vai a ser o partido dos partidos, vai a ser o partido da temporada, porque, bueno, xógase sempre no mesmo estadio, que é o Estadio Nacional, que o chaman, o Estadio do Jamor, e, bueno, para o Benfica e para calquer clube portugués, a Taça de Portugal é o título dos títulos, é un título histórico, bueno, o estadio histórico ten, non sei cantas son, pero ten 200 escaleiriñas pequeniñas que subes hasta que che dan a medalla e a copa. Entonces, bueno, todo o que hai ao rededor dese partido é histórico e, bueno, vai a ser un partido no que os dous equipos van a querer ir a morte pola vitoria. Me pregunta por aquí Laura, polo Instagram, di que outros, cales serían, digamos, os principais equipos do fútbol feminino en Portugal xunto co Benfica? Si hai algunha equipos, digamos, principais ou recoñecidos como grandes ou realmente hai máis igualdade do que... Hai, bueno, os recoñecidos, entre comillas, como os 3 grandes, que son o Benfica, o Sporting, que tamén é de Lisboa, e o Braga, que son os 3 equipos, bueno, os grandes, entre comillas, pero, por exemplo, este ano
hai un equipo novo que entrou con un investidor estranxeiro que se chama Racing Power, que foi o que quedou terceiro, e agora está na final da Taça de Portugal con nós. Entón, é un equipo que bueno, pode non ter ese nome de grande como os teñen os outros Claro. equipos, pero que está facendo unha boísima temporada, bueno, que está empezando a labrar ese camiño no fútbol femenino portugués. Despois, hai outros mitad de tabla que tamén poden facer algún dano aos equipos ditos grandes, que son tamén o Valadares, o Damaiense, que tamén é daqui de Lisboa, o Marítimo, da Madeira, que tamén é un club emblemático en Portugal. Entón, hai eses equipos, bueno, os de parte alta da tabla e despois esa mitad de tabla, que tamén nós, por exemplo, este fin de semana ganamos un 0 contra o Valadares e costounos. Así que, bueno, Portugal penso que en todas as ligas hai eses equipos que están sempre máis tirando cara arriba, pero, bueno, hai esa igualdade e esa competitividade que tamén é boa. E tamén algo que eu se quería destacar é que foste, se non me equivoco, o primeiro equipo portugués en chegar aos cuartos de Champions, pode ser? Sí. Un pouco que supuxo para vos, porque claro, é unha pasada, non? Sí, é foi un soño. Sí, nos incluso no vestiario despois e así o comentábamos que ao mellor non temos a noción real do que conseguimos, porque ao final é eso, é histórico, é estar nos 8 mellores clubes de Europa e ademais con este percorrido que nos levamos, non? De que en 5 ou 6 anos o conseguíramos. É historia para o fútbol femenino portugués e ao final pois é tamén un peso que nos temos encima, non? De representar Portugal dese xeito en Europa e na Champions, pois é unha responsabilidade para nós e, bueno, é bo tamén para empezar a elevar tamén o nome de Portugal no fútbol europeo e que se empece a falar tamén da xogadora portuguesa, do fútbol portugués, dos equipos portugueses, que hai moita calidade, hai potencial e, bueno, hai que traballar para que, bueno, o Benfica siga conseguindo estas cousas e os outros clubes tamén sigan crecendo. E que chegastes lonxe, non? Nada máis nada menos que a cuartos, pero a vez que realmente era como unha primeira experiencia, non? De toma de contacto na Champions. O sea, Sí, para nós eso, bueno, cada ano está sendo como de novas experiencias. Fai 2 anos clasificámonos para a fase de grupos e, bueno, foi unha experiencia nova. O ano pasado tamén nos clasificamos e xa conseguimos competir un pouco mellor. De feito, bueno, chegamos a ganarlle, a estarlle ganando o Bayern en casa, despois perdemos ao final, pero, bueno, notamos que o equipo dou un paso adiante nese competir en fase de grupos. Bueno, este ano conseguimos competir en fase de grupos e pasar, e foi esa experiencia nova en cuartos, competindolle a un Lyon que está na final e que ganou 8 veces a Champions, así que eso, o equipo está a cada ano que vai pasando, pois ganando esa experiencia, ganando esa confianza tamén para competir neses contextos e aprendendo moito. E un pouco, tamén eu quería preguntarche, isto xa é unha pregunta xenérica, non? Un pouco como ves tú a evolución do fútbol feminino, e un pouco, pois, eso, dende que comezaches ti no fútbol, non? Falo, si pensas que hai avances tanto, digamos, a nivel de recoñecemento da sociedade, como pois tamén do papel das marcas, non? E sobre todo de que as novas xeracións que comecen no fútbol poden tamén aspirar a que isto sexa un traballo pois, profesional recoñecido con as condicións dignas, non? A nivel laboral, etc. Sí, bueno, desde que eu empecéi ao fútbol, bueno, a interesarme polo fútbol e demais cambiou moitísimo, porque, bueno, acórdome, sin exaxerar, pero dos primeiros partidos de fútbol femenino, partidos grandes que eu vin, foi un España, non me acordo contra quen, en San Lázaro, que de feito houve un gol de Ver Boquete de penalti, pero foi das primeiras oportunidades que eu tiven de ver un partido grande de fútbol femenino. E casi non se podía saber nada da primeira división femenina. Eu acórdome de buscar en blogs as crónicas dos partidos e demais. Entonces, pois eu nese momento tería 13, 14 anos. Estamos falando de que unha primeira división femenina non se podían ver os resultados, xa non digo ver o partido na televisión, nin en directo nalgúnha canle de YouTube ou que sea, é que xa non podías casi nin saber o resultado sabíalo o día seguinte, se salía eso en algún blog, nalgún xornal,
bueno, eso foi cambiando moito, moito todo. A día de hoxe, pois xa vemos todo o mediático que é, todo o que está crecendo. Bueno, ao final eu sempre dixen isto, é que o fútbol femenino antes non se vía non porque non fora bo, sino porque non se mostraba. E agora estáse mostrando e a xente está querendo velo. Bueno, é tamén un bo sinal da parte, bueno, dos medios de comunicación de que, bueno, fagan esa aposta e arrisquen para mostralo en facer, bueno, facer por axudar ao propio fútbol femenino a crecer, porque isto, bueno, é unha bola de neve, canto máis se crezca os clubes mellores condicións poden dar á xogadora mellores condicións vai ter para crecer, maior espectáculo vai a dar dentro do campo e máis xente o vai a ver. Entonces é todo como eso, unha bola de neve que vai crecendo. Eu en Portugal sinto eso, por exemplo, eu desde que cheguei ao Benfica, pois sí, no primeiro ano había alguén que sí que che reconocía e dicía, Pauleta, tal. A día de hoxe, pois eu vou pola calle e mínimo unha ou dúas veces alguén me reconoce e é capaz de dicirme Pauleta, o fin de semana ganastedes, o fin de semana fixestedes isto, o próximo fin de semana vades a xogar contra tal. O sea, xente que sabe quen és e ainda por encima sabe da actualidade do equipo. Entonces eso é bonito e interesante como eso, a xente xa vai, bueno, escoitando, falando, fálase, e eso é positivo para que as cousas sigan crecendo e sigan avanzando. E ademais, claro, todos estes cambios non estamos falando nun período de 20, 30, 40 anos, é que en 5, 8, 10 anos hubo uns cambios moi grandes, non? E tamén creo que isto, incluso de cara ao futuro, non? Para que rapazas que queiran pois, comezar a xogar ao fútbol, que vexan que teñen portas abertas a poder facer máis, non? Que igual outras persoas cando comezastes antes que era máis complexo. Sí, bueno, é eso, eu cando era pequena sí que soñaba con ser e soñaba con xogar profesionalmente, pero bueno, era eso, era unha utopía, era dicir, pois sí, encantaríame, pero a día de hoxe eu penso que sí, que as nenas saben que bueno, que hai esa posibilidade, que poden chegar, que bueno, fai falta moito traballo, moito sacrificio e dicir moitas veces que non, pero bueno, que hai esa posibilidad, que hai esas condicións, que hai equipos na súa zona que dan condicións para que se entrene, para que se xogue. Bueno, eu acórdome en Galiza, pois había equipos, sí, pero se querías xogar nun bo equipo de Galiza, tiñas o Olivo ou o Friol naquel tempo. Sí, hubo compos, pero bueno, había xente movéndose ao mellor 100 kilómetros ou 200 kilómetros para ir a entrenar a un equipo que che dera algún mínimo de condicións para facelo. A día de hoxe, pois, bueno, vense clubs que, eso, vense, bueno, que hai equipos sub-14, sub-12, infantiles, demais, pois no meu tempo, con 15 anos, funme para o equipo principal, para o equipo senior, porque non había opción de xuntar a 11 rapazas de menos de 15 anos para xogar. Entonces eso é bonito, bueno, é bo para que tamén que haxe esa ambición, que non sea só un soño, que si realmente pois hai algunha nena que quere realmente dedicarse a isto, pois que sepa que vou a traballar porque sei que podo. Non é eso de, pois, ojalá, ou encantaríame. Sí, sí. E realmente tú tamén no fútbol galego ves esa evolución, non? Quero dicir, por exemplo, hai un dato que vi hai unhas semanas, non? Que o Depor, por exemplo, o feminino, ascendeu a primeira e meteu casi 15.000 persoas no estadio, que é unha barbaridade, non? Ademais, claro, pensamos que xa no contexto de que aínda a día de hoxe pois, o fútbol feminino ten menos asistencia, pero claro, 15.000 persoas pois, nunha cidade de 200 e pico mil habitantes é unha barbaridade. Sí, sí, e a verdade é que, bueno, o Depor en eso é un exemplo, a afición deportivista neso é un exemplo, porque ao final é eso, meter 15.000, bueno, non sei se foron 15.000 ou 13.000, non sei cal foi. 13.000, algo así, sí. Pois é significativo, e ao final, pois é eso, solo eso xa chama a atención de moita máis xente e digo, se foron 15.000, ao mellor para o próximo partido xa quero ir eu. Bueno, é eso, é un pouco ese efecto chamada tamén, bueno, en Galicia, eso, o Depor agora subiu a primeira, penso que foi
bueno, o proxecto do Depor ao final estuvo na primeira e fixo bastante ben, despois descendeu e agora conseguiu volver a afianzarse e a ver se fai unha boa campaña na primeira. O Celta agora tamén anunciou fai poucos días que vai por fin a abrir o equipo ou a sección, entre comillas, femenina. E, bueno, hai moitos equipos en Galicia que bueno, van facendo cousas boas e xa non digo que Galiza vai a ter que ter 4 equipos na primeira división española, porque, bueno, eso na miña opinión é inviable, con ter un ou dous como máximo xa é suficiente, pero que haxa clubs e haxa equipos que apostan pola xogadora xoven é moi importante para que se formen, para que non haxa que salir de Galiza para conseguir crecer. Eso é moi importante. Despois, eses clubs que forman as xogadoras xovens son os que nutrirán aos equipos que queremos, eu como galega e como futbolista quero que haxa na primeira división femenina. Bueno, un pouco por aí, esa aposta tamén que se está facendo na formación, na xogadora xoven galega, é moi importante para o futuro. Di por aquí Xota Pérez, grande Pauleta, casi 15.000 persoas outro día vendo o Depor, non? E xa entrando no final, xa unhas preguntiñas un pouco a nivel cultural, porque tamén pediron que metera, xa o tiña metido, non? Pero que metera isto, non? Un pouco, eso, como era a túa relación antes de ir a Portugal con Portugal e como foi un pouco, pois, eso, a adaptación, pois, dunha persoa galega en Portugal, non? Un pouco, pois, eso, como foi ese proceso de adaptación, ese coñecemento do galego axudou para poder aprender o portugués, que eu, de feito, vía que foi a semana pasada un vídeo, dixe, madre mía, o dominio que tes o portugués é total. Sí, bueno, eu a relación que tiña con Portugal non era moita. A verdade é que, bueno, iba bastantes veces ca familia a Valença, bueno, típico, iba con miña tía moitas veces a Vila Praia de Áncora, a Camiña e así, bueno, esa zona xusto na fronteira, pero bueno, a min chamoume a atención porque, bueno, como che digo, fun para Portugal crecendo e sendo casi, bueno, esa fase de adolescente, final de adolescencia, e chamoume a atención como, tendo tan cerca un país diferente, non o visitamos tanto, non nos interesamos tanto por como é, por, bueno, polas cousas, porque, bueno, sí, son culturas similares, pero sempre hai diferenzas. E a mí chamoume a atención eso, como tendo tan cerca un país, ok, sí, nos íbamos e pasábamos pola fortaleza, e eso, a praia e demais, pero nunca, bueno, nunca foi nada así como dicir, sí, estou indo a outro país e quero interesarme pola cultura dese país, por como é todo nese outro país diferente. Eu, por exemplo, casi nin sabía que Portugal era unha república, por exemplo. O sea, hasta me dá vergonza admitilo, pero é a verdade. O sea, non... Bueno, chamábame a atención esa forma de ver que tiñamos o país do lado, era un pouco como, bueno, ok, está aí Portugal, pero nada. Non... Vivimos moi de costas, agora xa non tanto, pero vivíamos moi de costas a Portugal, sí, non? Sí, eu sentín eso, tamén, bueno, ao final eu era nena, rapaza e non me daba case conta, pero, bueno, no momento no que vin para aquí, empecé a entendelo todo, dixen, ui, que raro que se viva eso, tan de costas para un país diferente, do que te podes nutrir, ao final é eso, solo hai beneficios con ter un país diferente ao lado, e ao final eso, xa non solo absorber cultura, absorber unha lingua diferente, absorber todas as diferenzas coas que ti podes aprender, bueno, a min pareceme moi interesante. E ao final eu, agora vivindo aquí, pois sí que o noto e, bueno, eu tamén intento facer a miña parte de enseñarlle pois todo ese meu núcleo en Galicia, a miña familia, as miñas amigas, pois mira, Portugal mola, está guai vir, entender, intentar falar e intentar, bueno, eso, entender moito máis o país que temos ao lado. Eu a verdade é que o que me dicías se o galego axudou ou non, sin duda que sí, ao final. Bueno, eu a día de hoxe domino o portugués completamente, tamén porque estudei aquí en Lisboa na universidade, entonces ou aprendía, non, por así dicilo, pero ao final eu noto moito. Nos, por exemplo, temos unha compañeira española que é de Canarias e costalle moito máis. Ao final, non creo que sexa tanto pola parecido que hai entre o galego e o portugués, que tamén, sino
pola plasticidade que nos temos xa, bueno, no cerebro en termos de linguas, de estar habituados a falar dúas cousas diferentes, a claro, falar un castellano, un castelán e un galego. galego. Entonces, pois eso, eu penso que eu sinto, comparándome con xente española que ven, sinto que, bueno, a miña lingua está habituada a falar cousas diferentes, entonces pois xa me consigo habituar máis a, bueno, ás formas Mm, que teñen de dicir a R ou de dicir a xa. LH ou bueno, eso, e creo que neso sí que axuda moitísimo o feito de ter o castelán e o galego desde Mm. pequeniños. E antes, bueno, xa realmente xa comentaras o comezo, non? Xa a acollida a ti, aí no país foi total, non? E supoño que eles, porque moitas veces dix aquí que non coñecen moito Galicia, igual que nós tampouco coñecemos Portugal, pero sei se atende a túa percepción, se ves que coñecían Galicia, sabían da nosa terra, non? Sí, sobre todo a xente do norte Claro, entende moito máis tamén, bueno, esas nosas diferenzas co resto de España, bueno, sí, entende moito máis o que é Galicia, o que significa ser galego para nós, e ao final, bueno, eu aquí sempre fago un traballo de explicar o que é Galiza, o que significa eso, ser galega para min, bueno, a xente a veces ríese, bueno, sínteno un pouco extraño, porque ao mellor tamén Portugal é un país máis pequeno e non claro, se sinten tanto as diferenzas, pero eu claro. sempre fago ese meu traballo de explicarllo, e sobre todo no norte, sí que, bueno, ti si dis aquí tamén en Lisboa, pero bueno, no norte síntese moito máis que ti si dis que és galego, xa che din, és meu irmão e así, porque, Sí, bueno, eles tamén sinten, como dicía antes, sinten esa diferenza entre os galegos e o resto de España, e insisto bastante neso, pero que aquí en Portugal eles o entenden completamente. Ainda outro día estaba eu falando bueno, con unha persona que aquí iba a ter unha reunión e demais, eu expliqueille que era galega, el díxome, díxenlle aquí ao meu colega que eres galega, e díxome, que bo, son os españois máis portugueses que podes conocer. É a realidade, é un pouco por aí. Para min tamén é bonito, bueno, estar aquí facendo o meu camiño e sentirme moi ben en Portugal, pero, bueno, tamén explicarlle a todo o mundo que son galega e o que significa para min tamén ser galego e Galiza para min, claro. E xa para, bueno, para rematar, bueno, comenta aquí, din por Instagram, saúdos dende Porto, dinse, se notas as diferencias que hai un pouco entre o norte e o sur de Portugal, especialmente dende Porto, Coimbra, cara abaixo a nivel, como estiveches en Braga, non? Tamén a nivel, pois, cultural, gastronómico, etcétera, non? Se notas esa... Sí, eu a verdad, bueno, eu estou contentísima en Lisboa e vivo moi ben aquí, pero vivir no norte mola moito, cómese moi ben, bueno, a xente é moi aberta falas con alguén 5 minutos e xa, bueno, sintes que hai unha conexión, en cultura son moi diferentes, tamén eu vivo en Lisboa, é unha Claro. zona moi turística, bueno, hai sempre xente estranxeira, está todo moi, eso, moi direccionado para o turismo, moito, bueno, moi comercializado todo, e, bueno, agora que xa levo Mm. aquí 6 anos, sí que vou entendendo cales son os sitios máis normais e máis para xente, bueno, de aquí e demais, pero no norte, eu acórdome, eu cando vivía en Braga, había tasquiñas que chaman Sí, ali, pois que ibas a cenar, ibas a comer, estabas como na casa sí, da persoa bueno, que xere aquilo, bueno, a cultura é moito máis aberta, moito máis parecida con Galiza, e iso é sí. bonito, bueno, como che digo, eu estou moi contenta en Lisboa e vivo moi ben, pero no norte pásase moi Claro. ben. Sí, sí, totalmente de acordo. E agora sí, a última pregunta que tiña é un pouco, pois, cales son as túas referentes a nivel futbolístico? Bueno, a verdade é que isto ven tamén un pouco en contra co que falábamos da visibilidade que había antigamente, bueno, cando eu crecí e demais, que non se podía ver moito o fútbol feminino e non se podía, Sí, bueno, non se podía seguir moito, pero para min, sin duda, maior referente que eu tiven é que moita xente da miña xeracións arriba, xeracións abaixo, ver o Boquete, ao final, verdade. galega, que Mm, fixo o seu percorrido fora de Galiza porque o necesitaba, porque ao final en Galiza non había as condicións, e incluso fora de España porque tamén o necesitaba,
para min pois foi e sigue sendo un referente, porque, bueno, está agora en Italia facendo cousas moi bonitas, de feito clasificáronse para Champions tamén, bueno, ao final é eso, é galega e fixo o seu camiño, bueno, ao final con moito traballo e con moito luchar, porque ao final a historia dela tamén é moi interesante bueno, é a referente que eu tiven e, como che digo, sigo tendo porque ao final que este ca idade dela, que xa está entre comillas para cara ao final da carreira facendo o que fai, pois é un exemplo, sen dúda. E ademais ten agora a maiores o recoñecemento de ter o estadio antigo San Lázaro o seu nome, non? Que quero dicir que é algo simbólico, pero un recoñecemento tamén a todo o que representou e representa ainda a día de hoxe. Sí, a verdade é que, bueno, eso é tamén de louvar para Santiago, non? Que fixeran eso e tamén porque, bueno, é eso o que falaba antes do efecto chamada, que si se ve que si se lle pon un nome, o nome de Vero Boquete ao estadio, pois, bueno, a xente interesa, se vai ver e vai seguir e vai, bueno, vai se interesar por eso. E a verdade é que, bueno, eu tamén teño a sorte de conocer a Vero personalmente e a verdade é que tamén personalmente é 5 estrelas, como dicimos aquí, entonces pois a verdade que sen dúbida un exemplo para mí. Totalmente de acordo. Pois nada máis, pola miña parte, nada máis, non hai máis preguntas, nada, vamos a deixalo aquí e nada, novamente agradecerte pois que puideras estar hoxe nestas conversas, que moitas ganas de facela, darche as grazas, darche tamén os parabéns, non, por todo o que tamén estás a conseguir, non, o que estás a conseguir no Benfica, que tamén é un orgullo case unha galega representando aí o noso país no fútbol feminino e ademais como capitán, non? Darche as grazas por vir ao orgullo galego e os parabéns. Moitas grazas tamén a ti polo convite, encantoume a conversa e como sempre, bueno, todo o que teña que ver con Galiza eu sempre ali. Pois nada, deixámolo aquí, por suposto, bueno, moita sorte pos partidos que veñen, vamos estar atentos e hai que gañalos, Exacto, grazas, graciñas, chao. Graciñas, chao. Bueno, a verdade é que se me pasou o tempo rapidísimo, de feito quería facela en 40 minutos e eso que xa me pasei un pouco para variar, pero bueno, espero que vos gustara moito, conversa super interesante, temos moitísima xente por aí adiante facendo un traballo impresionante, caso de Pauleta no fútbol feminino tamén abrindo moitos camiños e, bueno, espero que vos gustase a conversa. Como dicía ao comezo, mañá estará subida en YouTube, iVoox e Spotify e nada máis. Estad atentos, porque tamén nos próximos días vamos a anunciar 2 novas conversas que vamos ter da man de normalización lingüística da Universidade de Santiago. Vai ser moi interesante, estamos preparando xa cousiñas para xuño, que é o mes San Xoán, estou traballando outras cousiñas aí sobre mitoloxía e historia de Galicia tamén, e nada máis. Vamos a deixarlo aquí, van ser as 10 para deixarlo cenar. Graciñas unha vez máis, desfrutade, calquera cousa, podedes falarnos sempre por privado. Boa noite, graciñas. Chao.